Así é o novo complexo deportivo de Campolongo. 800 metros cadrados de sala fitness, unha sala crossfit, unha ludoteca, 5 salas polivalentes, 2 piscinas ou unha zona de spa. Estes son algúns dos servizos que ofrecerá este centro. Unhas instalacións modernas, amplas e que nada teñen que ver coas antigas. Un complexo deportivo que vai a ser punteiro non só en Galicia, sino no Estado. Creo que é un obxectivo importante conseguido que vai a dar satisfacción a moitas persoas que queren facer deporte en Pontevedra. A ubicación é ideal e a terminación e finalización, vos acabas de recorrela, é tamén unha finalización moi completa. Creo que Pontevedra gana moito con este complexo deportivo municipal e o deporte pontevedrés tamén. Creo que está na liña dos complexos máis avanzados de España. Vendo estas instalacións parece que está todo a punto para que o Centro Deportivo de Campolongo abra ao público. Sen embargo, ninguén se atreve a dar unha data definitiva. Faltan uns pequenos trámites administrativos que esperamos solventar en un espacio cortísimo de tempo e ante a pregunta que todo o mundo se fai de que cando, pois eu diría que pronto. Moi pronto, pero xa non me atrevo a dar unha data, pero creo que é cuestión de días, non? Que en cuestión de días isto estará xa funcionando, aberto ao público para que a xente disfrute de un complexo que ten, aínda que está físicamente ubicado no mesmo sitio, ten un pouco que ver co que había, non? É un complexo moito máis amplio, moito máis moderno, moito máis adaptado aos tempos que corren e que seguramente satisfará a todos aqueles usuarios que veñan a practicar deporte a este complexo, non? O Goberno municipal comprometerase a abrir este complexo deportivo o 1 de outubro, pero un problema de última hora co cabreado de media tensión retrasou a data prevista. Por iso, mentres non se solucionan os trámites administrativos, o director deste centro anima a todos os socios a chegarse ata aquí e coñecer de primeira man as instalacións. Es un buen momento para que las personas que son socios da instalación podan vir, solventar as dúbidas que teña co personal técnico, acabar de ver o uso da pulsera, a mellor tamén poden empezar a baixar a app de Big One, ver un pouco como se entran as salas, onde están ubicadas. É un bon momento para que a xente da cidade, mentre acabamos os trámites burocráticos, poda empezar por mirar a instalación e coñecela, que se non ao mellor o primeiro día están un pouco perdidos, cando entran, verán, está o personal técnico da instalación para que lles vaya guiando. Eu creo que pode ser estes días moi ben aproveitados para enseñar a instalación. As altas cifras de matriculacións demostran a gran expectación que hai neste complexo deportivo. En malia que actualmente hai xa máis de 3.600 persoas inscritas, o director do centro asegura que estas instalacións poden acoller incluso a máis de 4.000 socios.